ofrecer un punto de encontro para reflexionar e intercambiar coñecementos sobre aspectos significativos relacionados coa auga, adicando especial atención á xestión empresarial e turística dos recursos hídricos como os termais. Con este obxectivo, a Universidade de Vigo celebrará esta semana do 25 ao 27 o 5º Congreso Internacional da Auga, que nesta ocasión leva por título A auga como recurso sostible, ciencia, empresa e benestar. A iniciativa forma parte das accións do Campus Auga, o proxecto de especialización do Campus de Ourense, acreditado pola Xunta de Galicia. Cada edición, a organización do Congreso rota entre as diferentes facultades e escolas deste campus. Así, nesta ocasión, estará organizado pola Facultade de Ciencias Empresariais e Turismo, ademais da Vicerrectoría do Campus de Ourense, e conta coa colaboración de Expo Ourense e o apoio da Xunta de Galicia e a Deputación Provincial. O evento permite dar visibilidade ao Campus Auga e afondar en temáticas estratégicas para el e para a provincia, como a xestión termal. O Congreso ten un carácter multidisciplinar, abordando aspectos específicos relacionados coa temática da auga, tales como a súa xestión en empresas de turismo, o patrimonio hídrico, o turismo deportivo e o termalismo. Dentro da temática xeral sobre a auga, esta 5ª edición propón analizar diferentes liñas de investigación nas que se vai contar coa participación de especialistas de referencia que, ademais de contextualizar a materia, exporán diferentes resultados ou modelos de investigación.